Aí, ahora. Bueno, moi bo día. Voume poñer o cronómetro para intentar non pasarme, porque como non soe pasar os arqueólogos e as arqueólogas, poñemos moitas máis diapositivas das que debemos poñer para un tempo de 20 minutos. Por lo tanto, irei un pouco rápido, mas intentarei asustarme o tempo. Ben, algunha das cousas das que ia comentar xa foron en parte comentadas no inicio por os meus compañeiros Elena e Francisco, mas en primeiro lugar, evidentemente, quería agradecer á Deputación de Ourense e ao Concello de Lobios por convidarnos e acollernos aquí hoxe. No meu caso, cando no seu momento falou Xavier comigo, a idea era contar un pouco os traballos arqueolóxicos que levamos desenvolvendo desde o ano 2018 nun espazo moi concreto dentro dos Arcos de Valdevés, que é a aldea de Extremo, e na que estamos traballando por dous motivos concretos actualmente. Inicialmente, para identificar todos os restos materiais que quedaban da Guerra da Restauración neste lugar, e xa máis recentemente para coñecer todo o espazo agrario, como se articulou no tempo e como conviven eses dous sistemas, o fortificado con o agrario, na actualidade, e como se foron conformando e transformando o un ou outro. Vale. En primeiro lugar, quería centrarme nesa paisaxe fortificada nos 10 primeiros minutos para despois falarvos do último proxecto que estamos desenvolvendo desde o ano 2022. Eu entrei en Arcos de Valdevez porque eu fixe unha tese de doutoramento, aquí, bueno, quería ir anterior. Ahora. Fixe unha tese de doutoramento na que estudei todo... Bueno, non se ve? Non, da igual. Estudei toda o que é o sistema defensivo da fronteira entre o sur de Galicia e o norte de Portugal, especificamente na zona na que o río Miño é o elemento administrativo e tamén natural que separa estes dous países, no que, como sabedes, houve un anexionamento do Reino de Portugal ao Imperio Hispánico entre 1580 e 1640, con motivo da ocupación do poder por parte de Felipe II. Cando no ano 1640 o duque de Bragança se proclama como Joao IV, nese momento comeza a Guerra da Restauración, que ten no seu inmediato impacto sobre a fronteira unha transformación de todo o que sería o sistema defensivo medieval por un novo sistema defensivo. Ben, este é o espazo que eu estudei na miña tese. Aquí. Este é o espazo que eu estudei na miña tese e, como vedes aquí, esa sería a zona da fronteira do Miño, nun MDT, e tedes varios círculos que son os diferentes conxuntos defensivos que se construíron ao longo desta fronteira entre 1640 e 1668. Ben, pero hai unha zona concreta, que é esta de aquí, onde, como vedes, hai unha vía de tránsito que penetra desde Monzón ata Arcos de Valdevez, Ponte da Barca e de aí a Braga, que foi ocupada polo exército portugués e onde se xuntaban as dúas serras, a Serra da Boa Llosa e a Serra da Peneda, que é a última estribación de Peneda Xerés, se construíron dúas fortificacións nos outeiros, que non foran estudadas ata ese momento. Desculpad, ahora. No ano 2018 eu estaba en Braga, na Universidade do Miño, con unha postdoc, e nese momento chamáronme do Concello de Arcos de Valdevez porque a través de Google Earth identificaron unha gran fortificación nesta zona e nos pediron que fixéramos un estudo semellante ao que estábamos facendo na zona da fronteira, o que levábamos facendo na zona da fronteira. E, basicamente, o que fixemos foi estudar esa vía de tránsito que se move, que circula entre Monsao e Arcos de Valdevez e que se ve moi ben aquí,
que esta vía. Se vos fixades, esta a fortificación de Monsáo, aquí temos dúas pequenas estrelas e aquí estaría Arcos de Valdevés. Entón, o que fan é fortificar a zona onde, como decía, se xuntan esas dúas serras. Agora sí. Vale, aí tedes unha imaxe, ben, esta é a única, bueno, hai dous planos históricos no que se representan estas dúas fortificacións. Un é este, que é do ano 1800, temos outro de 1789, que é o mismo, pero estaría dibuixado noutras cores, e aí temos representado, como vedes, o Forte da Portela e o Forte da Estrica, non? Que é como aparecen representados. Os temos despois deseñados, dibuixados, como se foran un perfil, pero non temos nada máis. Por lo tanto, non sabíamos ni cando se construíran, ni de cando eran, sabíamos por tipoloxía que eran desta guerra moderna, da guerra da restauración, pero non tiñamos ningunha referencia máis. Por lo tanto, nos decidimos estudar esa vía de penetración que vedes aí e nesa zona específica centrarnos nos fortes. O obxectivo fundamental do proxecto era valorizar estes elementos, pero para valorizalos tiñamos que conocer que había aí, non? E facelo desde un punto de vista arqueolóxico. Vale, esa é a zona onde se xuntan as dúas serras, e aí tedes os fortes de Bragandelo e da Pereira, que como vedes, o Forte de Bragandelo é un forte espectacular que se conserva en un estado de conservación increíble. No outro lado temos o Forte da Pereira, nun outeiro máis baixiño, que hoxe en día foi convertido nun campo de fútbol, nun campo da bola, cando no ano 1970, un momento no que empezaron outra vez a nacer nenos neste espazo, necesitaban un sitio para xogar, e que mellor sitio para xogar que un forte rectangular que lles cabía perfectamente un campo de fútbol. Entón, empezaron a facer o campo de fútbol, pararon a Dirección Xeral a DSPC, a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural de Portugal, e a partir de aí se parou. Pero se vos fixades, entre esta zona do extremo do Forte de Bragandelo e este outro, temos unha trincheira que baixa e que no seu momento comunicaba eses dous fortes e que temos escavado, mentras que na zona intermedia está totalmente destruído por parte, pola construcción recente de unha serie de casas e de unha... Vale. Aí tedes a fotografía do voo americano, que é moi interesante porque se ve moi ben o Forte de Bragandelo, vese moi ben a trincheira e vese moi ben tamén o Forte da Pereira, antes de que fora destruído para construir este campo de fútbol que vos decía. Vale, estes eran os nosos indicios e nos o que propusemos cando empezamos a traballar é facer un proxecto, efectivamente, para recuperar estes elementos, pero facelo con a comunidade, non? Polo tanto, o que vedes aí a firma con o señor alcalde, onte tomou pose como deputado nas Cortes portuguesas, é dicir, xa non é o alcalde, pero sí que é unha persoa que neste momento promoveu totalmente a valorización deste patrimonio na última fregresía do Concello de Extremo. Que tipo de traballos fixemos naquel momento? Pois todo o levantamento fotogramétrico con drons. Este está feito pola Unidade de Arqueoloxía da Universidade do Miño, en concreto por Mauricio Guerreiro. Todos os anos, desde o ano 2018, menos o ano da pandemia, facemos intervencións arqueolóxicas nos fortes para caracterizalos e documentar como eran estes elementos interiormente, se eran terreiros ou de pedra, como eran as estruturas que había, e, como digo, sempre facemos integrando a comunidade que ou ben participa con a limpeza, con a recolla de toponimia, algúns nenos traballan con nós, participan con nós no verán, etc. Pero, sobre todo, facemos trillos, facemos charlas e todos os proxectos, todos os anos, se deciden con a comunidade local, porque son proxectos participados entre o Concello, a Universidade de Miño e a comunidade local. Ben, o interesante deste espazo
é que, como vos decía, temos dous fortes ocupando os outeiros que están por encima de extremo, hai unha trincheira que os comunica, pero a documentación histórica nos aportaba que durante as dúas campañas os fortes só aparecen mencionados neste documento, na Historia de Portugal restaurado de o conde da Ericeira, e nese documento, como vedes aí, pon pola súa vez o conde de Prado, que estaba alosado no castelo de Trasão, pasou pola Bullosa e ocupou o Pedroso, superior ao segundo forte de Portela de Ves. Ben, como isto, temos todo un relato que nos aporta este documento no que nos va dicindo que, por unha parte, o exército galego, o exército castellano, chega ao Forte da Pereira, ocupa os Saltos e construe un campamento, e, polo outro lado, o exército portugués se sitúa do outro lado, ocupa os Saltos e realmente a fronteira que estaba no río Miño pasa a ser unha fronteira tamén no interior de Portugal en moitas das zonas que tiñamos. Polo tanto, decidimos que a campaña se ocupara tamén deses espazos nas zonas altas por encima da Pereira e por encima de Bragandelo para ver, a través da prospección arqueolóxica, se tiñamos outro tipo de elementos. Ben, a sorte foi que, frente ao que pasaba en Portugal, Portugal sabedes que non dispoñía de un levantamento LIDAR, só agora se fixo un voo nos 2 últimos anos que vai a estar disponible a partir de xullo para todo o mundo, pero neste caso, na zona do Alto Miño, así a Cámara Intermunicipal de Municipios do Alto Miño decidiu facer un voo por cuestións forestais. Nos lo proporcionaron e iso nos permitiu ver, como vedes aí, documentar toda unha serie de elementos que antes se descoñecían. Vese moi ben o Forte de Bragandelo nesa zona de aí, que tamén o tiñamos na documentación exterior, pero aquí documentamos o Forte da Queimada, aquí o do Cotao, e do outro lado un campamento militar moderno semellante aos campamentos romanos, dos que falará despois Manuel Gago, pero dun período anterior, que de feito foi o primeiro que se documenta en Galicia, que é ese que tedes aí. Ese rectángulo que tedes aí, que está ocupado encima por un parque eólico, isto que tedes aquí é a base do muiño e a plataforma do muiño foi reventado, pero tiñamos a foto satelital do ano 1996 e a do 2004, onde aínda se ve enteira este elemento. Ben, grazas á combinación, entón, do estudo dos datos LIDAR con a prospección arqueolóxica, con a documentación histórica, pudimos documentar todo un complexo. Bueno, este é o campamento, desde o cal se ve o Forte de Bragandelo, aí no fondo. Fixadevos a materialidade que é tremendamente escasa, apenas levanta 50 centímetros. Hoxe témolo excavado, non trouxe en fotos de todo porque é imposible, pero vedes moi ben como se ve o que queda. Non o detectaron cando fixeron o seguimento para o parque eólico, polo tanto reventáronlo. Pero quería traer esta imaxe porque é moi interesante, porque o que tamén fixemos a partir dos ISO e dos dados LIDAR foi analizar a diferente visibilidade que había desde estes elementos. Este é o Forte de Bragandelo, este é o Forte da Pereira, este é o campamento, aquí temos o Cotao, aquí temos o facho do Cotao e aquí temos o Cotao. Fixadevos que a visibilidade do campamento non está orientada para a Pereira, está orientada para os elementos do outro lado, é dicir, os que ocupaban o exército romano. E do outro lado é o mesmo. Os elementos que se colocan no lado que ocupa o exército portugués non están orientados a dominar os elementos portugueses, senón o que están do outro lado. Vale, é dicir, se traslada, como vos dicía, esa fronteira a ese espazo concreto. Ben, continuando, aquí tedes outra materialidade, que esta era inédita, a identificamos por dron. Vedes aí os restos dunha estrela cortada por un cortafogos. Temos na parte de abaixo unha liña de onde estaría situado o facho, que tamén temos documentado. Aí vedes moi ben esa estrutura triangular que está protexendo ese facho. E aquí, bueno, outra imaxe dese fortín que denominamos fortín das lombas, porque é onde está. Ben, a partir de todo o que fomos identificando a través do traballo arqueolóxico, puidemos
reconstruir como sería esa fortificación deste lado. Fixadevos, esta é a zona de o río Miño, Salvaterra, Monsao, e aquí onde estamos na Serra da Peneda temos a vía de penetración que está controlada por estes dous fortes, vale? E deste lado de aquí temos o lado portugués e deste lado aquí temos o lado galego. Vale? No lado portugués que ocupa o exército portugués temos un forte, unha batería orientada hacia o forte de Bragandelo. Desde aquí se domina o forte de Bragandelo, temos o facho para avisar do que pasa no movimento de tropas e temos o posto da Feimada que controla esa para Paredes de Coura. É dicir, están dominando a vía cara a Arcos de Valdevez, a vía cara a Monsao, o forte de Bragandelo, os postos contrarios e Paredes de Coura. E do lado galego, digo lado galego porque foi ocupado en 1962 polos galegos, ocupan o forte da Pereira, construen o campamento, un posto de tiro e a medida que o exército deixa estes postos e volve para Monsao, que tiñan ocupado, van facendo ao longo do monte unha serie de postos de tiro dos que de momento localizamos dous. Vale. Moi rapidamente, entón, isto era o que tiñamos, o que coñecemos nese momento. A partir dos traballos que desenvolvimos, temos toda esta estructura defensiva na zona de extremo e seguimos traballando con a vía de penetración e, como vedes, temos 4 conxuntos defensivos identificados entre Monsao e Ponte da Barca. Un en Ponte da Barca, outro en Arcos de Valdevez, outro en extremo e ese que tedes ao lado é o de Ponte de Muro. Vale? É dicir, a medida que seguimos traballando, cada vez se complexiza máis non soamente a defensa, o coñecemento da defensa da frontera, sino de todas as vías de penetración, tanto para o interior de Portugal como para o interior de Galicia. Ben, e aí os veciños e veciñas cos que, co traballo que fixemos un documentario que se chama Festa do Emigrante, onde podedes ver todo isto, que vos pasarei despois, se queredes, o link para ver o vídeo. Ben, a partir dese momento, me quedan 4 minutos, a partir dese momento comezamos un segundo proceso que ten que ver precisamente coa elaboración deste documentario. Cando estábamos elaborando este documentario, gravamos, entre outras cousas, as actividades dos veciños e veciñas, a súa implicación con o patrimonio, os seus intereses, e cando estábamos gravando o padeiro en extremo hai 3 negocios. Hai unha padería, hai unha mercería bar e hai un local de venta de material de construcción. E cando estamos gravando na padería, encendeu o forno de leña, fixo o pan, logo fixemos todo un traballo con a comunidade, etcétera. O señor King nos decía, foi a altura da guerra da Ucraína, non? E decía, nós non sabemos se o próximo mes vamos poder facer pan, porque por causa da guerra non temos traída de cereal para aquí, para Portugal. E eu xa oía aí e ves eses campos abandonados e me dá dor de corazón. Entón, o que nos dixo a comunidade, a nós nos interesa coñecer todo o espazo agrario, todo o espazo gandeiro, como eso se transformou, etc. Por lo tanto, dimoslle unha volta ao proxecto inicial e decidimos entender como se interrelacionaba a paisaxe fortificada con a paisaxe agraria e cal era anterior a cal. É dicir, se había unha paisaxe agraria que foi transformada pola paisaxe fortificada ou se esta se construye nun momento despois. Foi a partir de aquí, isto é a maravilla do Forte de Bragandelo, que se non o coñecedes os recomendo visitalo. Vamos a empezar a campaña o 16 de xuño e estamos ali un mes. Pero vedes que por debaixo do Forte de Bragandelo, no primeira eólica, no primeiro muiño, é onde está o campamento que vos decía. Pero vedes todo ese espazo na Mourisca, na Pereira e en Extremo, que é o espazo agrario, non? Polo tanto, decidimos comenzar a traballar nesta zona porque o noso punto de vista é que durante o período da Idade Moderna sucedera unha transformación brutal de todo este espacio, que tiña que ver, por unha parte, coa guerra, que é do século XVII, e por outra parte, con toda a transformación que se produce nun momento concreto cando se introduce o millo maíz, cando se introduce a batata e cando se introduce a vid, a bidueira nesta zona. Por lo tanto, decidimos ver se esas lóxicas
iban en común ou unha era anterior á outra, etc. Vou a ir un pouco rápido. Dentro do proxecto tiñamos 3 obxectivos, un obxectivo histórico, un obxectivo metodolóxico, como estudamos isto, cando traballamos con paisaxes, e un obxectivo socioeconómico-cultural, que a xente dali convertir este espazo nun recurso para sí mesmos. E facelo con eles, que era o importante, non chegarnos e decir o que tiñan que facer, non, facelo con eles. Decidimos desenvolver todo un modelo teórico conceptual de como debemos traballar con a paisaxe, que foi un pouco que vos ensinaron antes na parte final, e decidimos ensaialo nesa zona de aí, que está marcada en verde, que é a Coutada de Baixo, que como vedes está delimitada polos camiños. Esta é a zona en concreta e especificamente vedes aí 2 campos máis pequenos que son os que os veciños nos cederon para excavar. Vale? Para abrilos, escavalos, recoller mostras, datalos, ver o proceso constructivo, etc. etc. Ben, esta é a mesma zona documentada na cartografía militar, no LIDAR e na fotografía aérea. E estas son as primeiras fases dese modelo conceptual a partir do cal construímos un sistema de información integrado que é unha base de datos e é un GIS. Ben, o primeiro que fixemos o ano pasado foi unha prospección intensiva de todo o espazo agrario para identificar os elementos de que se compone, documentalos, recollelos e volcar toda esa información no sistema de información xeográfica. Aí tedes os compañeiros, tanto os bolseiros de Culturmons como os alumnos que están participando nestas intervencións, documentamos os estados dos campos, a toponimia, que se cultiva, a propiedade, etc. etc. E logo pasamos a un traballo, volcamos todo isto, construímos a base de datos con o CESGA, con Emilio Abad, a partir da base de datos construímos ese sistema de información xeográfica onde estamos volcando toda a información dos campos, tamén antes da fortificación, pero agora dos campos, e temos toda a zona documentada, excepto esa zona central que vedes aí, esa zona central que vedes aí que está sin parcelas, porque é unha zona con moitísima vegetación e deixámola para este ano, é a zona na que vamos a traballar este verán. Vale. E unha vez feito iso, decidimos facer unha trincheira de estudo para ver como aí tedes o Forte da Pereira, os restos do Forte da Pereira, baixa, un minuto e acabo. Do Forte da Pereira baixa a trincheira e queríamos ver a interrelación que había entre os campos de cultivo, entre esos calcos e os elementos fortificados para ver, como vos decía, que é antes e que é despois. Vale. E traballamos, fixemos excavacións arqueolóxicas neste dos campos, no campo do Extremo e no campo da Cancela. Vale. Vou a ir moi rápido. Este é o campo do Extremo, onde abrimos dúas sondaxes, unha na zona onde ten máis potencia o campo e outra na zona onde ten menos potencia e se aproxima á zona de Canle. E o que comprobamos é que o modelo é moi similar ao modelo que identificou Paula Ballesteros para a Cidade da Cultura, que é un modelo de desmonte terraplén. Aquí tedes o paleosolo da ladeira, cortan aquí, poñen aquí, construen un muro e fan un elemento de contención para acumular as terrazas. Era exactamente o mesmo modelo o que nos tiñamos aquí. Bueno, este foi o que excavamos na zona máis alta. Desculpade, porque isto... vale. E son diferentes depósitos, na parte de abaixo nos sae unha pequena canle, polo tanto temos unha intervención anterior, aí tedes a reconstrucción, e este foi moi interesante porque na zona máis próxima a canle, tedes aí arriba a canle, se ven aínda as marcas de charrúa do tipo de arado característico do século XIX, de feito nos saen os materiais que van desde a época moderna hasta a época contemporánea. Aí vedes moi ben as marcas do arado. Aquí se ven tamén como abrindo o sistema de rego van regando e anegando todo o elemento. Por lo tanto, podemos documentar con todas as excavacións que fixemos nestas sondaxes tanto o proceso constructivo como a recolla de sementes que están agora sendo analizadas e datadas e datamos as terrazas. Agora vos digo de cando son. Esta houve que ampliála porque nos comezou a salir a rocha cortada e os restos dun muro, que son ese que ves aí, e un derrumbe. Por lo tanto, temos unha estructura anterior
a que hoxe en día é o socalco que cubre este espazo. Bueno, aí tedes a recolla de mostras, as análisis de residuos orgánicos das cerámicas, etc. No primeiro que vos ensinei no campo de extremo, a datación nos dá. Para a parte de abaixo, a canle, non sabemos de cando é, pero o que é o paquete de construción da terraza é de 1479-1487, é dicir, baixa idade media, século XV. Sobre el se reutiliza este espazo durante a época moderna, porque os materiais que nos aparecen son de época moderna, e hoxe en día é un espazo cultivado para feno, é dicir, é unha paisaxe que se empeza a facer na baixa idade media e que hoxe en día sigue en proceso. Aquí tedes algúns elementos. Sin embargo, o campo da cancela, temos un primeiro elemento que é eso que nos queda aí, que aínda non sabemos que é e vamos a escavar este verán, pero todo o paquete de construción da gran terraza é da Guerra da Restauración. Temos un segundo paquete do século XVIII e logo a etapa actual. É dicir, entre o XV e a etapa actual e a contemporaneidade, estas terrazas non só siguen en uso, sino que é unha paisaxe que se está construindo todo o tempo. Vale. Como resultado da parte agraria, podíamos decir que a zona máis antiga de poboamento é a zona da Baixa da Coutada, onde se concentra todo o que sería a estructura poboacional, e arredor dela se van construindo estes campos que, como digo, corresponden ao sistema Desmonte-Terraplén e que a intervención arqueolóxica nos permitiu datar con cronoloxías por carbono 14, aínda non chegaron as datacións do OSL, e agora vamos a intentar este ano definir que pasa con o resto. E nada máis. Desculpade porque paseime un pouco de tempo.